Dende o Concello de Pontevedra interpretan o anuncio de Ence de impulsar unha planta de biocombustibles e papel tisú no municipio Coruñas das Pontes como unha demostración de que sí existe ubicación alternativa para a factoría de Lourizán. Alegrámonos moitísimo porque decía que non había donde, bueno, pois parece ser que sí que hai donde, non? Eu creo que ademais xa de paso que fan unha ampliación de tisú, pois poden levar tamén a fábrica Pali ou para outro sitio. Para o alcalde o atranco para este traslado é a falta de vontade da empresa de abandonar a ría de Pontevedra. Outra cousa é que Ence, queira ou non queira, trasladarse de Lourizán, que eu creo que non quere, pero aí pode haber unha posibilidade certa de traslado da fábrica e ao mesmo tempo ampliar a concesión, non temos ningún problema. É o mellor para os postos de traballo, pois garantizarían tamén os postos de traballo. En Galiza... O que non varía, asegura Fernández Lores, é a postura do Concello de Pontevedra. O obxectivo segue a ser recuperar a ría. Temos unha decisión tomada que é recuperar a ría de Pontevedra e facer valer a legalidade urbanística, non? E a sentencia da Audiencia Nacional e, por lo tanto, seguiremos loitando porque Ence se vaya da ría de Pontevedra. Dende Ence xa reaccionaron a estas declaracións do Concello de Pontevedra insistindo en que non existe outro emprazamento en Galicia para a factoría que ten en Lourizán. A empresa matiza que a futura planta de biomateriais das Pontes sería complementaria a pontevedresa cun proxecto totalmente diferente. Non se produciría celulosa, senón fibras naturais recicladas a partir de cartón e papel recuperados. Tamén apuntan que a planta do municipio coruñés tería dimensións e consumos moi diferentes aos da factoría da ría de Pontevedra.